de fibra óptica e internet en varios núcleos de Lousa. Hai varios núcleos que están queixando. Si queren ler a moción... Non, eso despois. Votamos sobre a urxente, que son un tema urxente, que nos atañe a todos e a todos os veciños. E que podemos facer algo. Vamos a urxencia. Podía ser que non. Unanimidade, moi sí. E agora, se non nos pasa, a temos diante, podemos... Non compartir entre los. Aquí quedan tres máis. Aquí hai tres, se nos van para. Paso a ler vou ir directamente á exposición de motivos, se vai ler. Como é ben sabido, nos tempos que corren a conectividade ao servicio de internet resulta todo un punto esencial. Debido a múltiples factores, o avance de tecnoloxías de información e da comunicación, a normativa da comunicación electrónica coas administracións, a súa necesidade para levar a cabo as tarefas propias dos sectores laborais e educativos, cuestión todas elas fundamentais para os veciños do noso concello. Así, consideramos que a ausencia de conexión aos servicios de internet por medio da fibra óptica en varios núcleos do noso termo municipal afecta o normal desenvolvemento da vida dos nosos veciños, pois unha mala conexión impide, como así nos van saber, o acceso normal ás plataformas educativas de traballo ou diversas administracións. Situación esta que os obriga a desplazarse para estudiar, traballar ou realizar diversos trámites que poden levar a cabo por mor desta mala conexión. Do mesmo xeito, a falta de previsión por parte das administracións competentes ou das empresas encargadas das instalacións destes servicios provoca que haxa núcleos nos que, pese a que a infraestructura pasa moi preto, os mesmos non teñan acceso ao servicio. A isto sumas os problemas coa cobertura de telefonía móvil, pois existen zonas nas que ditos problemas impiden poder conectar os servicios de internet e telefonía cunha mesma compañía, encarecendo a factura destes veciños, que non poden acceder a promocións de internet máis liña de telefonía. E todo isto ocorre nun contexto no que Lousame ven sufrindo un despoboamento significativo nos últimos anos, que consideramos que en parte motivado por falta de certos servicios básicos. Un deles, sin dúbida, unha boa conectividade a internet, fundamental hoxe en día para fixar poboamento no rural. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Lousame eleva a pleno a seguinte proposta de acordo. Instar a Xunta de Galicia a adaptación de servicio de fibra óptica en todos os núcleos do Concello de Lousame, así como garantir unha cobertura 5G axeitada. Instar as empresas instaladoras beneficiarias de subvencións públicas para a instalación das redes de fibra óptica a que leven a cabo a instalación destes servicios con a maior celeridade posible. Solicitar ao Concello de Lousame a colaboración das distintas administracións públicas competentes, co obxectivo de axilizar a execución das instalacións das redes de fibra óptica. Instar tanto as administracións como as empresas a manter un diálogo fluido cos veciños afectados, co fin de facilitar e acordar a instalación do servicio de maneira máis axeitada. Teme que aclarar o punto número 3 do acordo. Leo con calma e logo dígame, porque igual hai un erro. Claro, a colaboración, ter máis colaboración que as distintas... O sea, que o Concello de Lousame pida a colaboración das administracións. Estar en colaboración conxunto.
No, di que nós solicitemos, o que é o Concello de Lousame, que nós solicitemos a colaboración da Xunta, do Estado, das empresas, das distintas administracións públicas, que me parece ben, co objetivo de agilizar a execución das instalacións de redes e de fibra óptica. Vale. Despois dos motivos, hai varias cousas que, unhas que teñen certas imprecisións, que, ao mellor, é por desconhecimento, pero que quero aclarar. Expliquei no xa en outro pleno, me parece. Hai zonas en que teñen gran dificultade para instalala e que están todavía en estudio. Supoño que Ramón que lle poderá explicar, o meu compañeiro. Unha delas dixenlle que era Caballeriza e Millón, que iban a vir dende Boiro, e a de arriba, Millón e outras aldeas que están máis próximas a Rianxo, traera desde Rianxo. Hai moita xente que xa ten. Despois, non podemos meternos nós, podemos pedirlo, pero en decir se esta empresa non quere, porque non quere, non vou nombrar a empresa, se me permite, prestar o servicio de fibra, xa dixen aquí no seu momento que hai empresas que nos deixaron, unha empresa que nos deixou colgados a todo o rural, incluso instalacións publicadas, e de repente desapareceron, que hoxe o teñen en Tálera, viñan, pararon en Fernante, non, en Pousada, e non seguiron para o sitio onde máis instalacións había, comerciais, etc. Bueno, agora xa o teñen, e o fixo outra empresa, e por suposto a que nos plantou non lle pediron o servicio, lle pediron a que eles quixeron, eu non sei nin o que lle pediron. Podes marchar. No, pregúntame un poquito. No, vaite si queres, de verdad. Un poquito me empieza el pie. Vaite, por favor. Eu non sei o que pensades vos, pero aquí non estamos para torturar a ninguén. Ya, vamos a torturar. Se leve. Ya, ahora porque me voy a poner. No, se leva María de Terzo, que se está ofrecendo de viaje. Logo hai outras como explicarlo, non son características, non son condicionantes, pero son condicionantes. Hai certos lugares no que non deixan colocar, tendo xa o dentro, non deixan ir polos postes existentes. Iso pasa, pero lle digo, están os postes existentes, non é colocar postes existentes. E non hai, son poucos casos, gracias a Deus, pero non deixan pasar. Por, supoño que xa coñecerán algúns, ustedes sí, por rifirrafes entre vecinos. Que penso deso? Xa se imaginará o mesmo que pensa vostede, pero aí é complicado, aí van a abandonar outros sitios que non teñen ni siquiera, estou pensando nunha aldea, non hai ni siquiera, por varios kilómetros, ningún poste que podamos utilizar, ni nada. Entón, eso habería que ir nese convenio que les firmaron con o municipio e con Rede Eléctrica, Rede Eléctrica non, con Fenosa. Aí non pode porque non hai nin de un nin de outro. En varios, non son 8 kilómetros, pero se son 2, son 16 postes que tería que asumir e son colocados de novo. Entonces, estamos aí peleando. Non nos rendimos, pero estamos aí peleando. E logo tamén di que pásalle moi preto a fibra e non se conectan. Porque non chaman a empresa. Porque non pasa tan preto. Isto pasa en Chaves, por exemplo. Non, e pasa onde eu vivo. En Chaves, por exemplo, Poden ter ben? Debe, se sí. deixaran acabar a mellor sabían de que iba a rodar. No, pero estaba esperando me pasadas de Chaves. En Chaves fomos unha reunión, fomos na empresa, fomos ver ali. Están pendientes de utilizar os mesmos postes que hai, os que llevan, están pendientes de que outra empresa que ten os postes e ten que renovar algún, teñen algún problema para cruzar a cartera de Diputación, que lle fai unhas exigencias
que son difíciles de cumprir económicamente, Facer un topo. ou se non lle dá, é máis as distancias de postos que lle exigen. Tamén miramos outro día telo, aproveitamos aquel día que estamos ali e non habría problema para telo utilizando os do alumbrado público. Despois eu ves aquí unha cousa, que ti falas aquí, instala a Xunta de Galicia, pero non ves por ningún lado o goberno de España. E o que marca as zonas grises e as zonas que teñen necesidades é o goberno de España. Están publicadas. Pero se queren, Quito o listado de todos os anos. Non, pero é que é competencia. se queren cambiar, poñer, Pero é competencia do goberno de Estado. se queren poñer e instalar a Xunta de Galicia ao goberno central, poden poñer. Se queren emendar a moción, se ese é o problema, No, pero... non vai haber un No, problema. simplemente por eso, pero ves a falta de carencia que eles son eles mesmos os que marcan as zonas. E os que as subvencións dos fondos europeos as que deciden que zonas son prioritarias. E van para esas zonas. Xa o explicamos noutra ocasión, e creo que lles mandei onde podían ver esa publicación e que as miraran para que víramos que estábamos dicindo o que se asusta en realidad. Está Creo que foi no publicado. pasado, Que? no mandato pasado. Creo que se mandaba a razón. Sí, pode ser. Eu aí, Sí, porque agora, agora- eu si non me acordo, non afirmo. Digo que non recordo a fecha, pero sei que saleu aquí. E sei que é un tema que nos preocupa un montón a todos, aos que estamos no grupo de goberno e a todos os que están aquí. E logo tamén sei de xente que se colocou a fibra, se anunciou, se dixo, e que lle teño que ir dicindo un por un como teñen que facer para conectarse, porque ni siquiera sabía que tiñan fibra por diante. E claro, despois algo hai que pagar cando conectas a túa casa, pero xo sabemos todos, non lle podemos ocultar esa parte. E tamén é normal, eu non sei exactamente o que pagamos, particularmente, pero se gana moito a todos os niveles. E os que temos problema de percibir a señal de televisión, os de aquela, onde eu vivo é unha zona que ten esa dificultad, recibe por Sueiro, e Sueiro ten problemas, Sueiro pertence a outro concello, e recibe por San Lois, pois claro, ca fibra non tens ningún problema desos, porque non entras por antena, entras de outra forma. Entón, creo que é importante, e estamos facendo, estou facendo pequenas reunións para informarles de como poden facelo, e hai xente que non a quere. E despois, a hora de que diga aí que o necesita, sí, os que traballan todos, pero logo tamén se fixeron cursos e se van a seguir facendo, porque así o pedí, de formación, e veo aquí a subdelegada do goberno, e eu manifestei. Digo, todo isto me ven, pero xa levamos facendo, e dixo que levamos facendo varias veces, é que a xente teñe que baixar ao terreo e mirar para quen traballamos, eles e nós. E para unha xente que non é que sea peor que outra xente, senón que ten que adaptarse ás novas tecnoloxías e é moi difícil para eles. Pensan que son maiores de 80 anos, mentira. Hai xente dende moito antes, que non se pode, de 50, que non se pode imaginar, que o mellor sabe entrar en Facebook, sabe entrar en Instagram, pero o que é utilizar para, por exemplo, para quitar unha consulta no médico. Enseñamos aquí varios cursos, e xente encantada, pero hai moitas máis cousas, e cada día máis. É un reto digital enorme que temos, e que se seguirán facendo, non podemos traer, hai que motivar a xente, e hai que fixemos ben no que seguir facendo, e poñer a unha persoa que faga eses cursos de formación continuos, porque non é enseñar dunha vez, porque había xente tamén que pensaba con enseñar dunha vez. Non, iso hai que repetirlo moitas veces, convenceros de... porque teñen medo, que é normal. Cando empezou a informática, había xente con formación que tiña medo a meter ali os datos e todo o demais. As cousas que salen todos os días, tampouco lles axuda moito a ter confianza. A xente que non sabe utilizar o caixeiro. Non son tontos, que son inteligentes, pero é un medio que tamén xera non discrepancias, sino temores, e que hai que enseñarles, e o do caixeiro xa é máis complexo. Incluso ofreceu a banca vir, pero por que é máis complexo? Porque a persona que lle saco, eu algún lle axudei, pero apartándome, eu sei que eu mesma sei que eu fago honestamente, pero se non confían en ti tampouco te podes meter ali, porque pode pensar que estás mirando os seus datos e non temos ningún dereito a facelo. Moitas cousas que hai que baixar, legislar dende arriba é moi fácil, pero
a poboación, e non é a poboación de Lousame, non vos sentades vítimas indiferentes, é a poboación en xeral. En xeral. Imos ter máis acceso, máis próximo a cursos e non o sei, hasta o mundo. Que vamos a seguir traballando neso, sí, e que iso vai a seguir existindo. E cada vez piden máis cousas que se fagan, bueno, alucino, que se quite o certificado digital, que se utilice para calquer petición de subvencións que se utilice o certificado digital. Entonces as persoas que non sepan facer eso non o fan. E mira que daqui temos personal que lles ordenamos que persona que veña que se lle axude. E a veces intentando lle axudar, pois, faz cousas que ao mellor, pois, non sei se están ben ou non, pero intentarlle que non sea cada vez a brecha máis grande, e máis grande, e máis grande. Ainda que, e o digo sin ninguna acritud, que a subdelegada do goberno, a mí especialmente, bueno, pues, me cae ben e creo que o fixo con total boa intención, pero pode vir a facer a declaración aquí da renta, pois creo que viñeron varias persoas, pero logo non utilizan o servizo. Aquí hai unha persona destinada a eso. Esa persoa recibe e todos eses datos, pero e logo o 5G creo que temos en todo o concello, non? Está con despliegue, hai zonas que non ten un 5G, está con despliegue. Bueno, embargo... Tema que quería aclarar algo tamén, a ver, relativizouse un pouco o tema agora, a mesma estaba no período de vacacións das empresas, e isto era un muitísimo problema co roubo de cableado. Ah, sí. Porque os técnicos que tiñan dedicados a facer novas instalacións levan unha temporada larguísima facendo reparacións, porque cada vez que rouban o cableado que xa tiña que estar retirado, ao tirar por el, rompen fibra. Entón, teñen que solucionar aos clientes que xa ten. Incluso rompen algún poste. Entón, eles, así me trasladaron, que non é solamente este concello, porque nós, claro, temos este concello, pero as empresas traballan en muitos concellos. Tiveron unha cantidad de roubos, bueno, sabemos o que se leu na prensa, outros concellos na Coruña e próximos da provincia. Entón, iso ralentizos, porque eles teñen que garantizar un servicio. No momento que estás contratado, teñen que garantizar, entón, se está garantizando, facer non despliegue. Aquí pasou en Camboño, aquí pasou en Italia en varios sitios, separados, pero en varios sitios, e en moitísimas máis partes do concello, escandaloso. Pero bueno, tamén pasaron outras cousas. Aquí había un acordo con Rede Aberta. Sí, pero é o que lle dixen o utilizar concello. os postes de Unión Fenosa. Sí, é os nosos. É o concello. Sigo sin entender porque desde o Seixido hasta a Boca do Souto non está a fibra posta, porque hai postes ao largo da carretera. Ese é o tramo que están esperando de Telefónica, que dicen que hai uns postes que non están en condicións. Xa dixo antes. Sí, pero van leválo hasta onde estaba van a utilizar a antigua línea que tiñan hasta ali, e teñen que solicitar un permiso particular, porque sí que teñen que poñer un poste en particular, e despois a liga particular va dar o ponte, se van a enganchar por un prado público. Non tería ningún problema. Pero están pendientes de que lle garantizan para chegar ao Seixido, primeiro, claro, e depois que van, si non, foi a zona que miramos, está previsto. Pero ainda falei con eles cando fai 15 días ou unha semana, que estaban nisso, que dixeron que estaban intentando facer despliegues, pero que están ahora mismo desbordados polas reparacións. Eu digo si non é máis sencillo, xa non complicarse a vida de ter os postes, porque hai postes de Fenosa e do alumbrado desde o Seixido hasta a Boca do Souto. Non dá de alumbrado, non, porque hai algúns de Fenosa non teñen convenio. Ah, vale. Entón Fenosa non ten convenio. Non, ten... É que nós estábamos falando de Unión Fenosa. Telefónica... É os postes de alumbrado público do concello. Vale, entonces non... Que nos sucede? Que había un convenio moi anterior no que nós podíamos colocar, tíamos con Fenosa, si, de moito tempo, as farolas públicas colocalas neses postes, porque senón había que, non que sei nos que teríamos que poñer, xa somente poden ver que xa os poñemos, pero os que xa están, non poñer outro poste pegado ao lado, senón utilizar ese. Eso tiñamos, pero nada máis que eso. Agora, pois, pasa o que pasa. E tamén o de veciños entre sí tamén é verdade, embargo, teñen un problema, non se poden poner
Pódense conectar á fibra, Porque iso foi... pero hai un problema ca telefonía, ca cobertura da telefonía móvil. Só teñen cobertura con Porque quitaron- un ou dous compañías. Iso foi un concurso que quitaron para que empresas que non tiñan beneficios, porque non tiñan usuarios, vamos, entón non lles compensa, porque as empresas traballan por beneficios, non traballan por calidad. Entón, para dar as prestacións de servicio, quitaron o concurso. Houve unha empresa que ganou, nese caso foi Vodafone, no de Barro, que falamos. Foi unha cousa que tamén falamos con a alcaldesa, e máis falamos con o barrio de Antega. Gustaríame que non é nada, sei que se escapa, pero eu non quero facer publicidade en unha empresa e foi inconscientemente, pero non a nome. Foi unha empresa. Foi unha empresa que gañou o concurso, eles, o que é a torre está a disposición de todas as empresas que quieran poñerse, pero a torre non é de esa empresa, a torre é para todas as empresas que quieran poñerse, o que pasa que claro, esa empresa... Moitas non queren. Non queren. Pero Non. por que motivo? Porque ten un motivo económico. Eles ofrecen o que garantizaba nese momento esa subvención, era garantizar o servicio. E a xunta fixo unha inversión moi importante. Garantizar o servicio a torre pagou na Xunta, e o servicio da primeira conexión ten un convenio. Pero as demais empresas non nos poden obligar. Han se poñer cando lles interese. Que nos parece ben? Non, porque está Entonces, obligado. Eles garantizan... Entonces temos unha antena, unha torre para unha compañía só. No, Que a ganou- todas. Claro, Sí, pero ahora mismo só funciona con unha compañía. Claro, porque as outras... Pero, Porque era que ganou o concurso. claro, pero o motivo económico é porque as outras empresas lle teñen que pasar No. a que lle teñen. No. Porque é o tema económico. Porque non Porque se hai pode- teñen poucos usuarios. Poñeron unha antena para 2 usuarios e igual non lles interesa. Non estou dicindo que sean 2. O que teñen a ver, isto fora é simplemente unha sugerencia. Eu si teño unha empresa que non me dá servizo, tendo ali onde poñer unha emisora, pois a verdade, cambiaría de empresa ao día seguinte. Así o digo. Ben, Pero aparte do problema que teñen... nós vamos a votar a favor da moción. Bueno, pero vais a facer emenda, non se vai facer ao final. Para que quede vostede a Vai estar o goberno tamén de España. Claro, porque dixeron Agora non teño problema nese caso. Hombre, ten que ser a primeira. Aquí, no depois Xunta de Galicia, teñer o goberno de España, porque as zonas grises que non as marque, que as solucione. Pero van poñer Xunta de Galicia e o Goberno de España ou só o Goberno de España? Non, Xunta de Galicia e o goberno de España, eu non teño alerxa ni nada a outras cousas. Ni me obrigan a facer nada. Vale, algunha cousa máis? Votos a favor? hai que votar emenda, non? Sí, hombre, pero- xa se presupón que se acepta a emenda. Vostede acaba de manifestar que tamén está de acordo. Sí, sí, sí. Tamén sí, se claro, vota claro. a moción coa emenda. Vale. Votos a favor? Ben, Rouso, pero... No, eu teño unha moción. Ah, pero non o dixo vostede antes. Menos mal que Sí, non para María. unha moción para mellorar a atención de dependencia, máis axudar a pagar... Sí, son as follas. Son vale. Está reportado a las casas. Se vai calcular a espera de que imprimes todos os lados, eh? Sí, pues, a ver. Porque Dale falta tiempo, Antonio. No, pero eu comparto con Ramón. Xa que o imprimeu. Vai ben. Ben, seguimos diga vostede para poder votar ausente terá que E polos recortes que está habendo na actualidade, que se recortou a axuda no SAF por parte da Xunta de Galiza, iso había moción.
no mes de xuño e maio, ou xuño e xullo, no mismo non me recordo ben. Nada, repito que isto, o sea, non é unha competencia impropia que se fai cargo os concellos dela, entón tenemos esta moción. Vostede sempre repite que nos facemos cargo de cousas que nos temos que facer, de competencias que se dan competencias aos concellos que non son deles e que non hai cartos, e Pois unha supoño que hai destas que mirar, para que non nos las dé. é A mí cando trae unha moción nesse sentido. unha desas, pois, é o SAF. Entón, por iso presentamos esta moción. A ver, o que non podemos ante esta moción é facer unha manipulación antes e despois. Despois xa me entenden vostedes que son políticos e antes, porque queda moi ben algunhas cousas en titulares, pero engañar a mí non me gusta nada. Xa lle digo, gustaríame que presentaran unha moción na que non nos trasladen competencias impropias destinado á administración do Estado e á administración autonómica. Eu apoiaría. E unha defensa, ora, que se teña humor, perdón por a expresión, que se teña a desfachatez de facer esta moción cando vostedes son socios deste goberno e saben que co SAF e coa dependencia se nos meteu un gol a todos, que o que vive que recortou en axuda a domicilio a Xunta, é que non é certo. Se incrementou o precio ahora. Que chega ao que necesitamos? Non, nunca. Pero que se recortou, non. Por lo tanto, se trae outra moción na que non se falte a verdade. Non estou falando da verdade, recortou, non sei, 12 millóns no mes de xuño e 5 en maio. Vamos a ver. Mire, sabe que podemos facer? Podemos ir a servicios sociais, arriba, pero no, si queren non vou con vostede, vai vostede solo. Que acompañe Silvia, que é a concelleira de servicios sociais, e que lle den os datos económicos do ano pasado, deste ano, e que miren vostede se recortou. Nos estamos agora co expediente do SAF en total, do SAF da axuda a domicilio e do SAF, perdón, dependencia. É un expediente, bueno, complexo que irá, agora mismo xa están moitas estudios económicos feito, moitas cousas. E aí se verá a realidade nesa contratación, e vai a ver vostede. Si quere comprobar os datos económicos antes, esta semana non lle recomendamos porque estamos baixo mínimos, pero para a semana se incorpora o xurídico, está, supoño, que os de servicios sociais, non sei, sabe a Silvia, e veña e consulte, non teño ningún problema. Por eso non vou votar a urxencia por como está plantexada. Vale, vostede está en contra de que... Asistencialista privatizador, bueno, sempre facendo acusacións deste tipo. Bueno, en fin, votos a favor da urxencia. Quere vostede decir? Non, para votar a urxencia. Votar a urxencia a favor? En contra? Non, pero espero que ten que ser maioría absoluta. Eu quería comentar unha cosa a ver se votou a urxencia. O problema do SAF é un problema grave, moi grave. É que non sabe o esforzo que facemos Eu creo que e o ben que o facemos. O problema do SAF solucionábase só dunha maneira. Olvidarnos dos partidos políticos Eu xa me olvido. e os concellos, todos os concellos, plantarse a decir que o concello non paga. Que pague quen queira. A ver se alguén dá un paso para adiante. Pero non estou falando da Xunta de Galicia agora mesmo. Estou falando do Goberno Central, da Xunta de Galicia, porque aquí as competencias botanse aos concellos e os concellos que se saben. E iso estamos de acordo. Pero voulle decir, eu nunca vou deixar de prestar ese servicio na medida na que se poda, porque as persoas perxudicadas son super vulnerables e non o vou facer. Ahora, de que dende a CEN e dende a CEGAN
temos que facer unha defensa ou ultranza por os concellos, por municipalismos, e se non desaparece. Hai moita xente que está queimadísima